Comentáchesme que as túas relacións foron mal polo tema das infidelidades. Sí. É o límite dunha relación ou poderías chegar a perdoar? No, me parece algo que non se pode perdoar, o sea, se che fai unha vez, vai che volver a facer. Non. O sea, é un cúmulo, un bucle. Perdoei moitas, e sempre acaba igual. Implacable a hora de non perdoar. Cando foi a última vez que tuveches unha parella? Fai 6 meses. A miña foi xa fai bastantes anos. Non nos chegamos a ver en persoa, tiñamos planeado chegar algún día a vernos, pero a relación acabouse antes. Unha relación a distancia, a única que tes, pois a ver, chiqui. Coñecina a través dun grupo de WhatsApp, facíamos cada certo tempo videochamadas para falar entre nós e así, Por que deixaches? porque era bastante celosa. Claro, pois, preguntaba sempre onde estaba ou así, eu, pois, que sou, considérame unha persoa bastante libre, que lle gusta facer as súas cousas, sen ter que darlle explicacións aos demais, pensei que esa relación non iba a dar máis. Que era unha tóxica? Que valor, Que valor. Eu teño que ter o meu espazo, aparte de estar coa outra parella, o sea, necesito un pouco para min. Como vas a estar celosa sin velo? O sea... un pouco extraño, non? Que se pasaba o día en videochamada? Eu estou nunha aplicación de citas para intentar coñecer xente. E a ver o que... Sí. Moito non vale para nada esa aplicación, pero bueno. Dependendo do que busques, pode chegar a ser unha boa opción. Pon polvo e xa é bastante. Se o botas, claro. Non somos todos aquí un santos, evidentemente. Literalmente, os rapaces da miña edade son míticos de ai, sí, super enamorado, te quero, ao segundo día, a semana tomar polo cambiar de home cada 2 por 3 non me apetece. De relacións que tuve, só presentei a un home. Tuve 3 na miña vida. Conocían aos 3, pero non os presentei vienos desde fora, sabes? O sea, solo con que poñas un pé na porta da casa, igual, sabes, te sale con bastón. Entonces, non chego a consello, non. Porque meu pai é así. E xa me dixo, de feito, queda con un cada día. Como volvas lastimada, eu rompo cabezas. E me dixolle, joder, José, ti tamén, nin que fora prostituta. Meu pai é sabes, pero o que pasa é que, claro, evidentemente, despois do último, non me máis. Pois eu penso que os seus pais levaríanse unha boa impresión de min. Se gustaría que a parella da súa filla sexa un home decente. Sí, totalmente. Eu, para presentar a miña parella aos meus pais, necesito bastante tempo para saber que é a indicada. A única que presentei foi a que tiven coa relación a distancia, pois a través de fotos así. En persoa non. E, bueno, meus pais non ten un problema en coñecer as demais persoas. Gustaríalles que encontrase alguén para que deixalos un pouco libres a eles.